Son Xoán Carlos García Porral, antropólogo. Vamos a falar sobre os caseiros, unha clase social do rural galego que se extinguiu e que os seus descendentes tiveron que facer uso da emigración para mellorar as súas condicións de vida. Estou aquí na biblioteca do IES Pintor Colmeiro, que leva o nome de Xosé Neira Vilas, un nome moi acaído para o tema do que imos falar. Vémonos ese día 26. Aburiño.